Coas últimas reformas laborais, algunhas asinadas polas corporacións sindicais, os acordos entre a empresa e o comité teñen cada vez máis importancia, dándolles máis valor incluso que os acordos provinciais ou estatais. A representación dos traballadores e traballadoras negocia e decide cales van a ser as condicións de traballo na nosa fábrica e incluso van máis alá, deciden como debemos comportarnos dentro e fora da xornada laboral, tal e como se recolle nun Código de Conduta Laboral de dudosa constitucionalidade, que foi asinado pola totalidade dos nosos representantes no último convenio colectivo. A importancia da representación no comité ven dada pola súa capacidade de negociar acordos que favorezcan os traballadores e traballadoras, e non só as necesidades da empresa. Nos últimos anos atopámonos con que os acordos atenden únicamente as necesidades desta, recortando incluso os dereitos que marca a lei, con medidas de flexibilidade laboral, de reducións económicas, establecendo un esquema de traballo á carta para a empresa. O desastre maior aínda cando o cumprimento destes acordos, mellores ou peores, non é controlado polos asinantes dos mesmos, como aconteceu no caso do pago pola empresa da compensación sustitutiva das 4 semanas continuas de descanso. A obriga do comité é velar polos intereses dos traballadores e traballadoras. Todos os acordos negociados polo comité deben ser refrendados por todos nós. Polo tanto, o comité debe ser transparente, facendo chegar aos traballadores e traballadoras toda a información que reciba da empresa, especialmente os documentos que se asinan entre as partes, algún deles con moita máis impacto para as nosas condicións laborais e, sen dúbida, máis lesivos co propio convenio colectivo. A presencia da CUT do comité rematará co ocultismo e toda a información chegará ás mans dos traballadores e traballadoras. Viva a unidade e clase traballadora!